Galardoados coas medallas de Galicia 2016, señoras e señores, medallas de Galicia en anos anteriores, autoridades, señoras e señores, veciños e veciñas de Galicia. Lonxe quedan os tempos en que unha Galicia illada por circunstancias adversas se situaba nas marxes da historia. Nesa historia, Galicia era ás veces espectadora e outra vítima, pero case nunca protagonista. Todos os resurdimentos que aquí teñen lugar senten un desexo común por situar o noso país como unha parte esencial, activa e determinante do mundo hispánico e do mundo europeo. Todas as formulacións do galeguismo coinciden en loitar por un engrandecemento do propio mediante a conexión e a colaboración co noso contorno cultural. Cando se fala de nós, hai un vós implícito. Toma corpo un patriotismo galego, humano, próximo, nada dogmático e cosmopolita, ben diferente o que considera unha ameaza todo o que sexa distinto. Esa forma de entender a identidade e a pertenza cobra un valor especial nos tempos nos cales nos está tocando vivir. Vivimos unha realidade esperanzadora e difícil, ilusionante e tamén incerta. Podemos darlle as costas, pero seguirá estando aí. Podemos pensar que non nos afectan as encrucilladas que ten diante de sí o proxecto europeo, as crises humanitarias ou os desafíos da intolerancia terrorista, pero esa actitude non solucionará nada. A palabra lonxe ten cada vez unha aplicación máis limitada. Non hai límites claros entre os asuntos locais e os asuntos globais. Os temas galegos están impregnados da mesma problemática que preocupa a países semellantes ao noso. Non imos incorrer na presunción de pensar que Galicia ten unha fórmula maxistral para resolvela, pero sí é oportuno subliñar un estilo de convivencia avalado polo tempo e apoiado polos resultados. Galicia é un país de síntese, tradicional e moderna, urbana e rural, industrial e agraria, conservadora e innovadora, gaiteira e roqueira como los suaves. Cunha literatura na que conviven as cántigas coa creación actual, como sucede con Basilio Losada, cunha escultura en xebre que chega a Nova York como ocorre con Francisco Leiro, cunha arquitectura que é galega por ser internacional e internacional por ser galega, como demostra Manuel Gallego Jorreto. Entre cada unha das antítesis da realidade galega non hai abismos, senón pontes. Ningunha das partes da nosa terra quere romper coa outra, senón complementarse. Hai un común denominador nos distinguidos de hoxe. Innovan sen romper, nin menosprezar a tradición. Somos un país de continuidades. Cada xeración entrega a remuda a seguinte. Nunca empezamos de cero. Nin na música, nin na escultura, nin na literatura, nin na arquitectura, nin na vida. Todos somos o que somos. Todos somos o que seremos. Esta calidade nosa vai vencellada ao tipo de patriotismo que profesamos, feito por heróis comuns e case sempre descoñecidos, que cumpriron co seu deber. Non hai que buscalos nos libros da historia, nin nos monumentos, senón no noso propio contorno, nas nosas familias, no traballo, no acontecer diario.
están na memoria dun fillo de pais admirables, na lembranza dun discípulo de mestres que souberon inculcar a verdadeira sabedoría, nas vivencias do compañeiro dun profesional cabal e honesto. As bandeiras dos nosos países erguéronse en tempos duros, nos que era difícil manter a esperanza. Merecen tamén unha medalla, aínda que sexa simbólica, por construir entre todos unha casa común na que sentimos libres, iguais e fraternos. Será difícil semellarse a eles por moito que o intentemos. O patriotismo máis fecundo é perdurable e o seu. Son os seus valores os que recobran forza nun mundo onde espertan bellas ideas de dispersión, de insolidaridade e de autarquía. Os galegos aprendemos durante a nosa andaina pola historia que os povos aparentemente pequenos non están condenados a ser cativos, senón que de tecer redes de cooperación e colaboración saben. Os galegos aprendemos que o noso non se salvagarda con murallas sempre expugnables, senón facendo presente en grandes conxuntos que respeten as diversidades. No mundo de hoxe, camiñar en solitario é retroceder, ser vulnerables, estar a mercé das adversidades. Os peregrinos que chegan a Santiago saben que o mellor do camiño é sentirse parte dunha corrente humana que comparte sentimentos comuns. Manuel Gallego Jorreto forma parte da corrente da grande arquitectura con vocación de posteridade. Na súa obra hai unha síntese de proxecto e contexto que é tanto como dicir do autor con Galicia. Trátase dunha arquitectura con raíces que absorben o mellor da terra e polas abertas a todas as influencias. É unha característica común a Molezún, de la Sota, Cenreiro ou Villar, por citar creadores admirados por este protagonista desta cita do Día de Galicia. Gallego Jorreto foi o autor designado polo goberno galego da época para facer a casa residencia ao presidente da Xunta. Digo que hai unha síntese de proxecto e contexto porque edificar diante, en fronte, que non enfrontado, a catedral era todo un reto arquitectónico. Podía facerse mal, podía facerse ben ou podía facerse excelente. Agora xa en Compostela Montepío forma parte da paisaxe e non era fácil integrar aquel edificio no monte en fronte á catedral porque poderíamos perder a capacidade para ver un monte limpo e un monte digno da catedral de Santiago. Alí viviron distintos presidentes da Xunta, o presidente Fraga e o presidente Touriño, e agora de momento, vivo eu. Gallego sabe en que lugar durmen os presidentes e en que lugar se duchan. Gallego sabe casi todo de nós e nós nos sentimos acollidos por Gallego. Alguén chamou a Francisco Leiro Sísifo confuso. Porén, habería que entender o paralelismo non como incapacidade para chegar ao cumio, senón como insatisfacción. Pero non é a insatisfacción a enerxía que move o artista. Nese triángulo creador que forman Cambados, Madrid e o barrio neoiorquino de Tribeca, o noso escultor segue sendo un home que dialoga coas árbores, coa natureza enteira, para extraer dela os seres que celosamente oculta. Cando lle comunicamos a Leiro que tiñamos previsto levar o día seguinte ao Consello da Xunta a súa denominación como Medalla de Ouro de Galicia,
quedou uns segundos calado, díxome que non o merecía, que era excesivo ese recoñecemento e que non o fixera pasar por estes momentos. Trasladoume que había outros que merecían máis que ele e contesteille que se a Sorei estuvera vivo lle correspondería a Sorei, pero non estando lle correspondía a Leiro. E creo que o Goberno interpretou axeitadamente o sentir mayoritario do pobo de Galicia. Xa sei que hai outros cambadeses que merecen esta medalla, serán outros gobernos os que lle outorguen. As raíces de Basilio Losada están en Láncara e en Barcelona. Con el perdeuse un bo xuíz, pero Galicia gañou un erudito fundamental da nosa cultura que fai chegar os seus saberes a Tagante ou Friburgo. Como os vellos humanistas que percorrían Europa, Basilio Losada séntese patriota, pero patriota tamén de moitas patrias. El conta 19. Demóstranos que a cultura europea é un feito difícil de cuestionar e que nela ten un lugar de privilexio, a nosa. Un rapaz que sae de Galicia aos 5 anos a lugares onde nunca se falaba galego e máis el, Premio Nacional de Traducción, foi capaz de manter a lingua viva. Entendemos perfectamente a mensaxe que nos traslada hoxe de manter a lingua galega viva para sempre. E aqueles rapaces que aparecen no escenario e que tiveron a sorte os Rolling Stones de tocar con eles, e incluso tamén tiveron a sorte os Ramones de ser os seus teloneiros, só querían tocar e ir tirando. En confesión de Charlie Domínguez, Los Suaves farán de Ourense unha das capitais mundiais do rock and roll. Esa corrente musical que naceu en todas as partes e en ningunha. A suavidade felina será a banda sonora de varias xeracións, entre elas a miña. Esta medalla de ouro a estes rapaces travesos e saltaríns de Ourense é tamén, sin dúbida, para Llosa, que onte saltou en Santander e decidiu recibila dende alí, dende o Hospital Marqués de Valdecilla de Santander. Como me dixo un compañeiro, son o lóxico nunha profesión de risco como é o rock and roll. Os Suaves non podían recibir a medalla de forma suave e a reciben como fan eles, facendo música. Álvaro Cunqueiro, creador de tantos personaxes e historias que xa forman parte da realidade, creou o incerto señor Don Hamlet, un verbo moi definitorio dos galegos, anosar. Anosar podería traducirse por incorporar, pero iso non colma o seu significado. Anosar é facer noso algo que inicialmente non o era. Expresa a capacidade de asimilar outras culturas para enriquecer a propia. Los Suaves anosan o rock. O rock é noso grazas a eles. E o mesmo sucede coa arquitectura, coa literatura ou coa escultura de vanguarda que Gallego Jorreto, Losada e Leiro tanto dignifican e dignificaron e dignificarán co seu traballo. Para Celso Emilio Ferreiro o mundo chamábase Celanova. Hoxe sabemos que o mundo pode chamarse o Carballiño, Cambados, Láncara e Ourense. Grazas a estes fillos destes mundos galegos, Galicia é emisora e receptora da cultura, da tolerancia e do entendemento. Así o seguirá sendo coa axuda do apóstolo, que el, un refuxiado que funda o espírito europeo, nos inspire. Moitísimas gracias
a todos os veciños e veciñas de Galicia e de fora. Moitísimas gracias ás autoridades máximas do país, así como as autoridades do Goberno de España e do Arzobispo. Moitísimas gracias ao presidente Touriño, a todos os que formaron parte do Goberno de Galicia e os que o forman actualmente, a todas as medallas que gobernos anteriores, intentando representar o pobo de Galicia, deron en convocatorias de anos atrás. Grazas a todos os alcaldes e alcaldesas, os presidentes das institucións estatutarias. Moitísimas grazas a todos. Hoxe honramos aos galegos que penso estamos de acordo que merecen este honor. E hoxe tamén, efectivamente, lembramos que fai 3 anos, unha noite como esta, perdimos a máis de 80 persoas, moitas delas galegos, outras que querían vir a Galicia e que, aínda que chegaron ás portas, se foron para sempre. Grazas, moitas grazas.